Pois chegamos ao final destes 2 días para algúns, un para a maioría, e temos con nos a Manuel Gago. Creo que, bueno, non fai falta moita presentación, creo que a maioría de vos xa sabedes quen é. O director do diario cultural.gal, que é a ferramenta de divulgación científica, cultural, se me acaba de ir a pinza, do Consello da Cultura Galega, vale? El tamén é profesor da universidade, é ensayista, escritor, editor do blog Capítulo Cero, etc., colaborador da Radio Galega. E se me escapou de científica porque iba a decir que está como moi en boga os divulgadores científicos, non? Sobre todo se puseron moi, bueno, con todo o que vivimos. E parece que nos olvidamos un pouco dos divulgadores culturales, que son tan importantes e eu creo que na situación na que ahora mesmo estamos vivindo. Se seguides a Manuel no Twitter, pois atoparedes fíos fantásticos de recuperación de esas historias agochadas da nosa historia, a historia de Galicia, que se nos ocultaron. O ano pasado tivémolo xunto con Xavier Quiroga, Héctor Carré, nunha mesa dos clubs de lectura fabulosa na que nos falaron precisamente desas historias ocultas da historia de Galicia que le recuperan a través da súa literatura. Nun deses maravillosos fíos de Twitter de Manuel, pois falaba de as palabras que agachan historias e guardianas da memoria. E entón, esas palabras, bueno, nas que nos guardamos a nosa historia, a historia das nosas familias, das nosas comunidades, e nos parecía que ese tema, nun ano en que a Biblioteca Escolar ten a palabra, era o broche de oro para cerrar estes encontros. E agora Manuel Gago ten a palabra. Pois... Toda túa. Grazas. Pois, en primeiro lugar, moitísimas grazas por convidarme. Para min, a verdade é que síntome na casa cando estou aquí e, ademais, síntome tremendamente honrado porque non é un auditorio calqueira. É dicir, aparte de que hai poucos auditores en Galicia nos que un teña a oportunidade de falar para tanta xente, non? Que é algo maravilloso e sorprendente, teño a honra de poder falar para xente que está na primeira liña dunhas actividades máis nobles que podemos facer, que animar a lectura, non? Animar a construir persoas, a dotalas de memoria, a dotalas de palabras. Creo que unha das cousas maravillosas e por iso síntome moi contento de estar aquí. Se tuvichedes 2 días de traballo moi intensos, a min tócame tamén pechar, supoño que estaredes moi cansadas, farei como que non vexo se alguén se queda medio dormido, poderei entendelo perfectamente, pero farei todo o posible para que non quededes dormidas. Voume levantar para explicar, e cando me pediron este tema, alrededor da idea de das historias que están agachadas detrás das palabras, que é o mesmo que dicir das historias que están máis al lado evidente ou máis al lado do habitual, o que é o mesmo falar de memoria. A memoria, eu sempre me gusta moito falar de diferencia entre historia e memoria, porque moitas veces transitamos entre os dous lados. A historia é un proceso construído por historiadores, con técnicas de traballo, de investigación, que buscan construir un discurso máis ou menos sólido, compartido por moita xente, pero a memoria é diferente. Porque na memoria se xuntan os feitos do pasado coa súa vocación e con o seu prisma persoal e con o seu prisma familiar. A memoria nunca é igual para todas as persoas, e inda que a veces falamos de memoria colectiva, de alguna forma existe, porque compartimos relatos, a memoria é un proceso tremendamente persoal. Hai pouco fixen un pequeno exercicio cos meus alumnos, vos se dades clase, igual tamén interesante facelo, é moi sinxelo. Falar do que a veces non é evidente, que é a cadea familiar, a cadea de herdanzas, non? A xente da que procedemos, o liñaxe de persoas que están detrás de nós, que nos preceden, non? E como, de alguma forma, esas persoas axudan a construirnos, axudan a ser o que somos. Entón, me preguntei aos meus alumnos, que son de cuarto de xornalismo, 22 anos, pregunteille se lembraban o nome dos seus avós. E todos miráronme para... Sí, e dixeron, claro.
dixeron o nome dos seus avós. E despois pregunteilles, e lembrades o nome dos vosos bisavós? E de repente se produciu un silencio, pero un silencio un pouco inquietante, porque realmente nunca se pararan a pensar en que os seus bisavós tiñan nomes. Nunca fora necesario para eles que os seus bisavós foran nomes. E deus, ademais, unha circunstancia moi curiosa. Eu teño, a maior parte dos meus estudantes son de Galicia, Asturias, León, pero obviamente temos un porcentaxe de estudantes estranxeiros, como sempre na universidade de outros sitios, e hai estudantes de outras partes de Europa, algo de Asia, e hai de América Latina. Entón foi, a verdade que pagaría por poder gravar a reacción. Cando fixen esta pregunta, de repente os meus estudantes, a maior parte deles, decían que de repente se dan conta de que non sabían o nome dos seus bisavós, e os estudantes de América Latina miraban absolutamente horrorizados o que estaban vendo. Miraban absolutamente horrorizados. Había de repente aí unha fractura cultural, unha brecha cultural que nin eles mesmos sabían que existía. Non repararan nunca nesa circunstancia, non? Que de repente a súa familia estábase transformando en unha cadea que parecía, bueno, pois relativamente razoable e que o mellor hasta a miña xeración seríamos capaces de reconstruíla, hoxe en día non. Eu quixen tranquilizalos e dixelles, non vos preocupedes. É dicir, é un exemplo de como a sociedade cambia e como o uso da memoria cambia. No pasado, hasta a miña xeración, que é unha xeración de alguma forma que estaba saindo máis do mundo da sociedade tradicional, da sociedade agraria ou mariñeira, no pasado, os teus devanceiros eran moi importantes, os teus nomes e apelidos. Ubicarte na tua casa, no teu liñaxe, nas túas persoas, era determinante porque o que ti tiñas, era moi importante saber o que tiñas, as leiras, os ferrados que tiñas, porque de eso dependía a tua supervivencia, o benestar da tua familia, o saber se comías todas as semanas ou non, dependía do pasado. Por eso o pasado é tan importante. Dependía da tua familia, do lugar do que viñas. Eso que se justificaba. Nunha sociedade contemporánea como industriales, os lazos familiares non son tan importantes. E o que hoxe pasaba en Galicia nos pode sorprender, incluso nos podía escandalizar, nos pode sorprender noutros lugares de Europa como un proceso de urbanización maior, no que eses lazos se perderon e incluso máis acusado. Pero, dicílles unha cousa tamén. Claro, porque de repente algunha rapaza me decía, a verdade é que estou un pouco avergoñada, porque tiña o problema de entender en que medida a moral, non? É dicir, había unha parte de ti que decía eso non está ben. Debería saber quen son os meus ancestros, porque está tampouco tan lonxes, non? Que estaba un pouco asustada e dixen, ou preocupada, e eles dixen, non vos preocupedes, porque aínda que eles non estén, e aínda que non saibades os seus nomes, hai moito máis en vos deles do que pensades. E non me refiro a unha herdanza xenética. Me refiro a unha herdanza das súas vidas, a unha herdanza das súas memorias. E a veces o levades con vos e ao mellor non sodes conscientes de que o levades con vos. E hoxe queríamos falar de algo que a xente que estudiaxe de filoloxía coñeceredes ben, que é o que chamamos ecolectos. As linguas teñen variantes, hai unha variación lingüística, esa variación depende da xeografía, hai sociolectos que te indican un pouco, marcan de que clase social es, hai variantes dialectais vinculadas ao territorio, pero digamos que o nivel máis baixo da forma na que falamos son os ecolectos, que é o xeito de falar da nosa familia, do noso grupo máis próximo. Ese que está formado por vocabularios, por expresións, por palabras que se empregan, e todos temos un ecolecto. O que pasa é que a veces non somos conscientes de que ese ecolecto é como se fose a herdanza da nosa familia. Moitas veces, nese ecolecto está contido non só o que somos nós, senón como chegamos a ser o que somos. De onde, polo que pasaron os nosos devanceiros. Eu isto fun consciente a primeira vez hai moitos anos. A que tiñan ganas de beliscarme, Bueno, faltame aí un avó que tamén estaba, pero non debía estar facendo a foto, non sei.
Pero aquí estou eu cos meus avós, a boa Carmen, a boa María, o avó Ramón. Unha foto que a mí me gusta moito, diante da Casa Bella, daquelas pintadas con cal, cando ainda non estaba de moda pintar as casas de pedra, non? E ainda ten unha foto, debe ser do ano, se cadra do 77, 78, por aí, aproximadamente. E aí está a orixe do meu ecolecto. A primeira vez que fui consciente de que había algo en min, algo na miña linguaxe, que os levaba con todos eles, e que de alguma forma contaba o lugar do que eu viña, foi hai moitos anos na carreira, un día que estaba nunha clase pesadísima, aburridísimo, e de repente veu a cabeza algo que sempre me berraba a miña avoa, cando me portaba mal. Son da Pobra do Caramiñal, así que non o dicía así, dicía verse que chavalou, non? Dicía cosas así, verse que chavalou. Cando facías algo mal, non? Eu, a verdade, é que nunca me parara a pensar que raio quería dicir verse que chavalou. Nunca. Quero dicir, como moitos rapaces da miña xeración, eu aprendín, os meus avós falaban en galego, pero a mí me ensinaron en castelán. E a palabra verse é unha palabra que non tiña unha traducción directa, non? Estaba un día aburrido en clase, e de repente fixen como ese meme que teredes visto moitas veces daquel señor que de repente, pof, non? De repente dicen, verse que chavalou. La cuna que tacunó. O sea, miña avó me chamaba, me berraba e me decía la cuna que tacunó, o verse que chavalou. E eu estaba dicindo con dúas palabras que eu nunca escoitara dicir a miña avoa. Porque a miña avoa, sempre que falaba dos netos, e había netos por ali, e os netos estaban na cuna, non estaban no verse. E se había que mover a cúa, movíase a cuna, non se abalaba. Non se abalaba. Así que a miña avoa non utilizaba ese vocabulario. Esa expresión non viña dela. Esa expresión debía vir da miña tataraboa ou da miña retataraboa. Era unha expresión que viña na nosa familia correndo ao longo dos tempos, con seu significado perdido, pero, sen embargo, presente e vinculada a nós, non? E vinculada a unha forma moi intensa, non? É dicir, o que sí, despois fui sabendo na costa, como noutros sitios, a valar e o movimento do mar. Non? Esta é unha peli moi chula que vos recomendo. Sempre meto ficha con esta película. O secreto da Illa das Focas, se non a bichedes, é unha peli irlandesa, pero que podría ser galega, podría estar filmada aquí, en todo. E aí vedes un neno arrolado polas augas, non? Nunha cuna flotante, non? Dun berce flotante. E a valar, non? Unha palabra dunha enorme dimensión simbólica para nós, con un poder evocador moi grande, con todas as pedras abaladoiras, que son sempre pedras que desembocan en grandes poderes, non? Somos o país no que as pedras teñen poderes. Acaba de salir un libro maravilloso da Fundación Luis Montagudo recollendo miles de pedras, miles de pedras que fan cousas en Galicia, curativas. O Sergas alternativo, que apareceu aí, non? Entonces eu levaba eso comigo. E eso viña da miña nai, viña da miña avoa, e estou convencidísimo, polas razóns que vos dixen antes, que viña da miña bisaboa, da miña tataraboa, e así se cadra hasta a idade moderna, hasta o século XVI ou XVII, no que as nais da Pobra debían maldicir verse que chavalou a todo o mundo, non? E a partir de aí comecei a pensar noutra frase que dicía a miña avó María, cando íamos a limpar leiras. Ela iba primeira con fouciño na man, metíase para dentro e dicía, isto é unha manijua, unha manijua. Empezaba a sachar, a meter ali o fouciño, a reventar toxos, que aquilo era unha auténtica desbrozadora humana. Era unha cousa increíble, non? A manijua, a forma que desbrozaba, non? E o mesmo, é dicir, cando, ao cabo do tempo, despois, cando seguín pensando, de repente, volvín a recordar esa palabra, non? E claro, a manijua ten un significado clarísimo. A manijua é a selva cubana. É a selva impenetrable na que se montaban as plantacións de azucre. Pero a manijua, que tampouco se utilizaba moito, a miña avó era en Palmeira, esa foto de feito en Palmeira,
tamén na Ría de Arousa, en Ribeira. A miña avoa non éramos dos de ir a Cuba, é dicir, na miña familia, polo menos nas xeracións inmediatas, éramos máis de ir a Estados Unidos, a Nova York. Entón, isto era anterior, tamén posiblemente, ou era parte do ambiente, pero moi posiblemente fora anterior, posiblemente as manijuas foran ronzadas por familiares meus sudando cas manxas de callos en condicións de semi-escravitude a mediados do século XIX, que cando se produciu, digamos, a gran marcha de galegos, inicialmente primeiro para abrir os campos e as xunglas cubanas e despois para instalarse no comercio, non? E facerse coa illa. Pero o principio foi aí. E esa palabra, dita pola miña avoa, sempre en contextos de amplios estrés, de estrés toxístico, deses momentos nos que os toxos e as silveiras te chegan hasta as orellas, estaba revivindo nese momento o que os nosos devanceiros 150 anos atrás sufrían nos campos de Cuba. E esa palabra viva comigo. E iso, para min, é tan importante esa palabra como herdanza xenética, ou moito máis, realmente. E a terceira frase, que seguramente que decía meu avó Ramón, don Ramón Mariño Millán, patrón de Gran Sol, orgulloso sempre que nunca lle morrera, sempre o que dicía, non? El nunca falaba do Gran Sol nin da guerra. Pero do Gran Sol dicía unha cousa, nunca me morreu un home. Era o único que dicía. Nunca me morreu un home. Patrón de Pescalá. El sempre dicía o de ver o parte. Eu non sabía moi ben por que lle chamaba o parte, a verdade. A verdade, non o sabía. O parte era o telexornal, o telediario, o televisión española, o telexornal da TVG. El era o que vía o parte, pero non sabía. Será porque parte o día, non? Porque están antes os debuxos animados e despois os debuxos animados. É dicir, será o parte por iso, non? Claro, ata un tempo despois que souben que o parte era a primeira experiencia de diario radiofónico que a xeración do meu avó, nacida pois alrededor de 1900, seguramente 1910, 1915, as primeiras experiencias de algo parecido ao telexornal era o parte bélico que se daba todos os días ás tropas no frente. O meu avó estuvera na batalla do Ebro, en outros lugares. Só contaba unha cousa da Guerra Civil, que comer a lagarto non estaba malo de todo. Pero a primeira experiencia de contacto con un medio de comunicación radiado, con un telexornal fora na guerra. E como el truxera esa palabra parte, eu que, quero dicir, me dedico ao xornalismo, sou profesor de xornalismo, a veces digo ya aos meus alumnos, digo, vichedes o parte? Que? O parte. O parte, non lles digo por qué, pero deixo que siga aí. Que siga aí, que a coñezan, porque é unha palabra importante para coñecer. Son tres exemplos do que levamos dentro. Fixadevos. O primeiro, falándome dunha herdanza de mulleres cando se falaba unha lingua que aínda non fora, digamos, tan influída por as linguas próximas como o castelán, e que me levaba a un mundo no que os berces avalaban como as pedras sagradas. O segundo, un pasado de migración durísima en territorio alleo, rozando xunglas enormes para producir azúcar, non? E un terceiro, unha guerra civil devastadora na que toda unha xeración ou varias xeracións de galegos e galegas tivo que padecer e sufrir. Por un lado por outro. Aí estaba a miña familia, en tres palabras, que leva comigo e que moitas veces non era consciente de que estaban aí. E ao mesmo tempo, a miña familia que é dun lugar, dun territorio. Neste caso, escolli unha foto bonita, verdad? Eso é Palmeira, na Ría de Arousa, no norte da Ría de Arousa, un dos portos máis antigos de Galicia, un dos portos históricos, é un lugar moi especial, no que tamén as palabras eran capaces de contarnos historias moi poderosas. Isto a Pedra da Rá, en Mourelos, que é unha aldeiña precisamente xusto non da costa, pero o carón da costa, non? Ainda que en Palmeira, como en toda a Galicia, en canto te separas un kilómetro da costa, xa eres do monte.
Esos son do monte. De monte onde está? Aí, a 6 minutos. E dice, pois do monte. Non saben nin nadar. Non casaban entre eles, os labradores non casaban, mirábanse pos moriñeiros, non se querían mezclar, non? Pero sí que había influencia, obviamente. Esta é unha pedra, que era unha pedra, un gran batolito destes sagrados dos que falaba antes, cos seus petroglifos, por suposto, de cristianización, para deixar claro que había que santificar a pedra, había que protexela, ou había que utilizala. E aquí un día, aquí tiven as miñas primeiras experiencias de recollida de tradición oral. Eso significa tamén as miñas primeiras experiencias de incremento de colesterol, porque daquela tiña moi pouca forza de vontade, fora a recoller lendas con 16 anos, eso significou que comín un plato de chourizos con ovos ás 6 da tarde, porque a señora se empeñou e non lle sabía decir que non. Entonces, mentres comía o plato de ovos con chourizo, ela contoume unha historia moi bonita. Contoume unha historia moi bonita, arredor dunha moura que vivía aquí, que estendía o seu manto coas xoias e lle ofrecía aos mozos, e pasaban por ali os mozos, e sempre había unha transacción, non? Ao final, sempre perdía, o mozo sempre perdía. Pero hubo unha historia, esta señora me contou unha historia de que unha vez a moura ficou namorada do mozo que pasaba. Entón, intentaron ir adiante, pero o mozo, ao fin e ao cabo, a moura non era de ninguna casa, non tiña terras. O ouro tampouco parecía que había moito ouro. A familia quería casar con outra muller. Entón, a moura, pois, cando veu que de repente que a rexeitaban, as mouras cando te rexeitan habitualmente o que fan é matarte, que é unha cousa perfectamente digna, no caso dunha moura, pero neste caso a verdade é que a moura debía ser medio humanizada xa porque preferiu escapar, preferiu marchar. E a vella díxome que a moura marchara aos mares callados. Na vida escoitei esa historia de mares callados, non sabía o que me quería decir, ela tampouco sabía que eran os mares callados. Preguntei, pero os mares callados, que son? Primeiro pensei tamén interferencia co castelán, uns mares que non falan, pero que non tiña moito sentido, non? Os mares callados. Os mares callados. E aí quedou. E outra vez, pois, durante a carreira, tamén outra vez, vedes que a veces a carreira era moi divertida, pois tamén outra vez, ¡plá!, veu unha iluminación, dixen, callados. Sabedes que era callados? Algo fascinante. Cando o mar calla, como fai o leite, non? Cando o mar calla, e se conxela. Claro, en Galicia o mar non calla. De feito, a palabra callar non corresponde habitualmente ao mar. O que nos estaba contando era unha metáfora achada por mariñeiros de Palmeira que chegaron ao Ártico. Para describir o impresionante fenómeno que nunca viran, botaron man do léxico do galego máis próximo. A que se parecía un mar cheo de xelo congelado? A un mar callado. A un mar callado. E de repente isto non só me estaba contando, tiña historias da miña familia, pero tiña palabras ocultas que eran capaces de conter a aventura da miña comunidade, da miña xente. As súas aventuras, hasta onde foron chegar, e das palabras que botaron mar para describir a súa aventura. E esa aventura, aquela muller xa perdera o significado, pero quedara neles, a través dunha historia. Fora capaces de echar. E era capaz de contarme pois algo tan maravilloso como isto, non? Un viaxe ao mar. Todos contemos palabras. En esas palabras que identificamos está contido todos os sucesos dunha comunidade. Aos de Palmeira lle chaman majorrentos. Os rapaces xa non saben que queren decir. A majorra era a tinta do polvo. Falaba de como Palmeira era un porto moi importante no que se pescaba moito polvo, o polvo se secaba, vendíase, entonces había tanto polvo que outras vilas, outros lugares da contorna, chamámoslle os de Palmeira majorrentos. Majorrentos, e de repente nesa palabra que se perdeu o significado original estaba unha práctica que non se practica en Palmeira desde hai 100 anos, ou incluso antes, desde a chegada da sardiña. Digamos, no que toda a economía local da pesca cambiou, non?
Ou as palabras que falan de como somos unha comunidade partida entre dous océanos, nun océano, non? Bichicoma, filispín ou lonche. Non? Bichicoma, que é un insulto malísimo, seguramente coñecedes, ven do inglés beachcomber, que é os mendigos que andaban pola beira do mar ás crevas intentando repoñar co que o mar deixaba porque non tiñan outra cousa que ganar ou que comer. É un bichicoma. En realidad, a forma correcta de decirlo sería puñamero buchicoma, para reforzalo. Non? Filispín, non? Que procede da marca nos barcos, do sinal de aviso, full speed, máxima velocidade. A todo filispín é a toda máquina, pero en inglés. Ou lonche, non? O lonche ou loncheira. É dicir, bueno, haberá que ir ao lonche. Ir ao lonche é to take lunch. Ir a xantar. Claro. Pero é moi interesante porque eles non din breakfast, nin din dinner ou algo parecido. Din lonche. Por qué? Porque todos estes devanceiros nosos traballaron construindo rañaceos de Nova York. Entre eles o metro o Empire State, no que foi e a ponte de Brooklyn, que foi feita por moita xente de Palmeira e de outros lugares. Entón, o almorzo da cea, facíase na casa, pero a comida facíase nun lugar de traballo. Por eso se acordaban do lunch, porque teñan a loncheira, levaban con eles a loncheira na comida para comer. Entón, só era a única palabra que se conservaba nese ámbito do xantar. Entón, no mundo de Palmeiras, hai moitísimas palabras cruzadas que proceden do inglés norteamericano. Porque a nosa comunidade, como digo, está partida en dous. Como din moitas veces, a xente de Palmeira enteranse antes os de Nova York dos contos cheirentos que nós. Están moi comunicados. Pero en todo isto está a xenoloxía dun mundo mariñeiro, non? E mariño, comunicado que deixa unhas trazas enormes na linguaxe. O mundo das palabras é fascinante e a forma na que as palabras son capaces de a veces trasladarnos historias e facer que unha historia sobreviva moitas veces enganchada. Esta é unha frase que se di moito en Muros. A confianza levaron as ingleses. Sabemos exactamente cantos anos ten esta frase. Esta frase naceu en 1805. En concreto, o 4 de xuño de 1805. E se ides ahora por muros de bares, é moi posible que escoitedes. Ai, a confianza levaron os ingleses. Non te fíes de alguén porque a confianza se foi. E que foi? A veces, as expresións reflicten feitos traumáticos. E para chegar ao futuro, teñen que ser empaquetados, teñen que ser envoltos para poder ser transportados ao longo dos tempos e das épocas. Isto foi o que pasou o 4 de xuño de 1805. A fragata HMS Loire da Armada Británica atacou Muros e o forte de Muros, que estaba en mans españolas, pero nunha alianza cos franceses. E iso que vedes ali, perdón, claro, este é a fragata Loire, perdón, isto que vedes aquí é a fragata Loire, e esta que vedes aquí é a Confianza. Que os ingleses reventaron e levaron canda eles, cando marcharon de Muros. O que fixo a xente, a adaptar a linguaxe, é transformar a Confianza, que inicialmente era unha fragata francesa, militar francesa, nun valor, a confianza. Fíome de ti ou non me fío, non? En todos nos bares en Muros, dice, confía a min que che vou pagar mañán. Ai, a confianza levaron os ingleses. E o levar a expresión, de alguna forma, levou a historia a un feito traumático, non? De feito, en Muros hai marcas dos cañonazos da fragata Loire. Ou, por exemplo,
outra frase que me gusta moito e que é utilizada para os contos. É unha das frases dos contos, en tempos de María Castaña. Por certo, non sei se sabedes, había outra frase moi bonita no occidente de Galicia, esa está desaparecida, que eu saiba, pero seguro que sí, que era en tempos do rei Miro. Ese incluso aparece en crónicas medievais, e se fala dos tempos do rei Miro, e xa non sabía moi ben cales tempos eran, pero o rei Miro de Galaequia, que foi o que convertiu Galaequia ou Galicia ao catolicismo, con Martiño de Dume, e foi como unha especie de idade dourada. Os tempos de María Castaña non foron nada dourados. Durante moito tempo, e non só en Galicia, en toda España estendeuse moito esta frase dos tempos de María Castaña. E durante moito tempo se pensou que de alguma forma María Castaña non era simplemente un personaxe mítico, como podían haber moitísimos outros. Pero casi nunca hai personaxes míticos. O que hai é persoas que se volven mitos. Eso casi sempre hai. E esta frase, que era en tempos de María Castaña, en realidade, hoxe sabemos perfectamente o que. Foi no século XIV, había unha muller chamada María Castaña, en Cereixa, na Pobra do Brollón, en Lugo. Era un contexto de increíble violencia, de presión señorial sobre os campesiños. Había varias crises, había problemas de epidemias, había baixa rentabilidade dos campos, non había que comer. Nese contexto de tensión, sabemos, ademais, está comprobado arqueolóxicamente. Hai pouco escavouse unha capela da Catedral de Lugo na que se enterraban os curas, e non había un cura que non tuvera a cabeza fracturada dunha pedrada. É dicir, era increíble. É dicir, todos os cadáveres examinados, todos tiñan fracturas por violencia. É dicir, un momento moi... E neses contextos de violencia, María Castaña e os seus fillos mataron ao mordomo do bispo. O mordomo, digamos, o lugarteniente militar do bispo de Lugo. Do bispo de Lugo. Entón, a historia de María Castaña foi desaparecendo co tempo. Pero non ela. Para que ela sobrevivira, tívose que convertir nun tempo. Pero a xente, ao fin e ao cabo, cando acababa dicindo en tempos de María Castaña, acababa recordando esa muller. As historias van empaquetadas e van avanzando. Eu tamén vou avanzando. Un dos sitios máis fascinantes para recoller historias é na propia terra, na superficie da terra. Galicia conserva neste momento, según a Real Academia Galega, alrededor de 2 millóns de topónimos. É posiblemente o lugar de Europa Occidental cunha maior concentración de toponimia. Isto non é porque nos dediquemos a coleccionar toponimia, e se estamos aficionados a ela, sino porque para nós a toponimia é software, é un disco duro. Non sei como vamos de tempo. 20 minutos. É software, é un disco duro. Temos un territorio tan complexo, tan denso, tan cheo de leiras, de fincas, de marcos, de todo, que necesitamos apropialo e utilizalo. E a forma que temos de apropialo e utilizalo é deixando marcas, nomes por todas partes, para entender de onde estamos falando. Hoxe a mañán, dando a última volta a esta conferencia, botei conta dun sitio de Carnota no que xuro vos que en 100 metros había 50 fincas. E cada unha desas fincas ten que ter un nome para poder distinguirse. Eses nomes constitúen un poderosísimo sistema de memoria. Un sistema brutal de memoria. Casi todas as culturas empregaron a terra como memoria. Non sei se coñecedes este libro, se non vos lo recomendo. Os trazos é absolutamente maravilloso. Os trazos da canción de Bruce Chatwin, dun dos grandes escritores de viaxes do século XX, que ese rapaz tan guapo que está aí. Chatwin era un enorme escritor e marchou a Australia para coñecer un fenómeno prodixioso, que era algo que facían os aboríxenes australianos, que era depositar a súa memoria en forma de canción na terra. Non é fácil de entender, pero digamos que convertían a xeografía nunha canción, que era cantada. E esa canción iba depositando, iba guardando todos os recordos dese grupo familiar.
Este era un pouco o esquema... Chatwin dedicou todo un libro a intentar explicarlo, non foi capaz, xa vos lo digo. Xo di tamén el, non foi capaz ao final. Pero te deixa fascinado igual. Se buscades en internet, hai páxinas moi boas, incluso do goberno australiano, que explican isto. Ese é o sistema de marcación que van marcando. É dicir, o que vedes aí, os dreaming tracks, as pistas dos soños, os camiños que siguen os orixes nos que se van depositando os recordos, eses recordos se gardan en forma de música, a música se vai cantando según vas andando polo territorio e unha historia pode abarcar toda a superficie de Australia. Eso que vedes aí é a partitura ou a novela escrita na paisaxe do relato das sete irmás. Esas sete irmás son estas que teñen aquí eses señores aí que están ensinando. O territorio garda recordos, porque unha forma espectacular de poder guardar recordos, de guardar memoria. Fume a Australia para ver en Galicia como se aplica eso. Lembrade, 2 millóns de topónimos. Neses topónimos son operativos. Describen moitas veces os lugares e para que vale un lugar. Por exemplo, aquí, as estivadas. Sabedes o que son as estivadas? As estivadas eran parcelas de monte nas que se plantaba cereal. En Galicia non había un árbol de sobra. A superficie que se vemos boscosa de Galicia, eso non existía hai 100 anos. Estaba todo plantado. O alto dos montes están todos cheos de cereal. As estivadas. Por eso ese topónimo se repite por todas partes. Eso é normal. O interesante e divertido son que xunto con eses topónimos está registrada a memoria oculta dunha comunidade. Aí abaixo, o camiño do francés. Aí foi unha emboscada na que caeu un destacamento francés durante a Guerra de Independencia. O Monte do Pleito. Que vos vou dicir? Non sabedes a cantidad de montes do Pleito que hai en Galicia. Está cheo. Buscade en Galicia nomeade Monte do Pleito ou buscade Pleito e ides ver a cantidad de topónimos. Non? O Pinar do Rei. Soa moi poético, pero en realidade son pinares que pertencían á coroa desde o século XVI e XVII para construir a madeira coas que se montaban os barcos da Armada. Armada Invencible, todo isto. Está aí. É dicir, parte do territorio. O Monte dos Pobres, arriba, nos contan outra historia. Todo xunto coas denominacións funcionais do monte, o noso territorio está cheo de todo tipo de marcas. Outras marcas, por exemplo. O castelo. Aí vedes, eu creo que basicamente non tiña moi claro onde estaba, que marcou, pero vedes un castelo, ese castelo, por exemplo, non está catalogado. Consérvase na memoria, consérvase nas palabras, pero non é fácil de localizar, pero seguro que está. Seguro que está aí. Aí onde está guardada, baixo todos eses eucaliptos, está guardada boa parte da nosa memoria. Estes son dos casos que a mí me resulta fascinante. Estes só son algúns casos, porque aí só están registrados algúns. Ainda falta moitísimo traballo en Galicia nomeada, dun topónimo moi curioso que temos en Galicia, que é o Gurugú. Xa en canto dicides Gurugú, vos dades conta, isto moi daqui non é. ¿No? É fascinante. Cando ti miras todos os lugares que se chaman Gurugú, todos os lugares que se chaman Gurugú son pequenos promontorios, preto das aldeas. Preto das aldeas. Hai moitísimos máis que eses, pero moitísimos máis. Porque moitas veces incluso os Gurugús son pedras. Sabedes que estamos vendo aí? Un trauma. Un trauma colectivo. E ademais sabemos cando a todos eses lugares lle deron nome. Na primeira e na segunda década do século XX. Cando miles de rapaces galegos foron obrigados a combater na Guerra de África. O Monte Gurugú é un monte no que ese, por exemplo, un gurugú. Ese é o meu gurugú. E me bañaba aí ao lado. Que é unha pedriña, a veces pequena, pero a xente lle chamaba. O Monte Gurugú é un monte que está por riba de Melilla, en no que se produciron os principais combates moitas veces entre o exército colonial español e a insurxencia do RIF. Aí vedes un exemplo da ocupación del Gurugú. Ese trauma, ese viaxe que fixeron miles de rapaces obrigados a combatir en África, o truxeron de volta e quedou registrado no territorio, na toponimia, en lugares que lle recordaran o lugar no que viviran momentos dramáticos. Estaba aí, un lugar de África, trasladado a Galicia, a topografía galega. Curiosamente, ese lugar
sigue estando no noso mundo. E o lugar no que se esconden os refuxiados e o que esperan a oportunidade de saltar a valla de Melilla, hoxe en día. E ten unha especie de espellos provocados polo trauma a máis de 1000 kilómetros de distancia, no territorio galego. Os topónimos son as palabras máis fascinantes e gardan a veces, cando queremos recordar as persoas que viviron antes, hai moito tempo, os topónimos xa non só designan lugares ou designan acontecementos, senón designan xentes e usos que perdimos. Non? Aí vedes a Iriña dos Mouros, aí vedes un castro, e o pé do castro, a lenda que di que ali é onde os mouros cultivaban. Non? Onde se adora, un lugar que está ao pé da montaña do Pindo, nun espacio moi apartado. Ou aí a dereita, en Xuño, en Porto do Son, o campo da batalla. Non sabemos que batalla foi. Ni siquiera sabemos cando ese castelo que está aí arriba estaba presente. Pero que houve unha batalla se conserva exactamente no territorio, cunha pegada, durante posiblemente máis de 1000 anos. E xa para rematar, unha das historias máis fascinantes que hai, desa nosa toponimia. No noso territorio, cando designamos as realidades máis próximas, botamos man da lingua que nos coñecemos. Si escoitamos, bichedes os topónimos que puxen antes, todos entenden, non? Mais ou menos, a Estivada, non sabemos o que, pero é un estivado, Pinar do Rei. Todos os entendemos. Cando as unidades de territorio se empezan a facer máis grandes en Galicia, sucede algo fascinante. Deixa de utilizarse o galego tal como coñecemos, e empeza a aparecer todo o resto do noso pasado, que sigue presente en nós. Topónimos en latín, das linguas xermánicas, do galego medieval, e incluso máis atrás, das linguas paleeuropeas. E sucede algo maravilloso. Os topónimos que designan realidades máis amplias en Galicia, prácticamente boa parte dos ríos, as grandes cadeas de montañas, todo aquilo que se separa da nosa parroquia, do noso mundo, garda as palabras máis antiguas deste territorio. Son palabras que moitas veces son anteriores incluso ás linguas celtas que houve aquí, paleeuropeas. Miño, Xistral, Navia, Eume, Mandeo, Xallas, Tambre, Barbanza, Arousa, todas as grandes palabras, según nos vamos apartando, teñen a idea de poblacións que estiveron aquí, de devanceiros nosos de hai miles de anos. E seguimos utilizando, cando falamos deses ríos, a mesma palabra que eles utilizaban. Cando nos acercamos á nosa vida, utilizamos palabras en galego. Cando abrimos o campo en Galicia, aparecen as palabras antigas, as palabras máis antigas, as denominacións máis antiguas. E a veces esconden realidades. Esta última historia que vos quero contar. Este lugar é o Larouco, isto que estaba aquí abaixo. O Larouco, a Serra do Larouco, que está na fronteira con Portugal. Ese monte que está aí. Este monte é un monte moi especial, chamase Larouco, pero sabemos que Larouco non define unha realidade como outros espacios. Larouco é o nome de alguén, é o nome dun deus. Un deus que se chamaba, digamos, era o apelido do deus. O seu nome era Rebe. Sale aquí no libro este que escribí, Ventochudia, se fala del. Sabemos que era un deus porque todo ao redor dese monte, pola banda galega, pola banda portuguesa, estaban instalados altares como eses, mirando para esa montaña, falando do deus Rebe Larouco. Hai 2000 anos ese lugar se chamaba igual, e a serra se chama igual. E hai unha cousa fascinante aquí. Unha cousa fascinante que nos fala destas historias escondidas. A xente de Vilar de Perdices, a xente de Saceda, no concello de Cualedro, tiñan unha lenda sobre ese monte. No alto dese monte había un castro, en ese castro había un xigante cun martelo. E ese xigante lanzaba o martelo desde o alto do monte. Eles non decían que era un deus, non podían dicir que era un deus. Pero hai uns anos, tiven a sorte de ir a Vilar de Perdices e coñecer o Padre Fontes, que é todo un fenómeno ali no norte de Portugal. Organiza unha especie de noite bruxa, bueno, un personaxe.
O padre Fontes accedeu por primeira vez a amosarme algo que se gardaba no interior da igrexa de Vilar de Perdices, no coro. No coro da igrexa de Vilar de Perdices. E era algo moi valioso, se cadra o máis valioso que tiñan ali dentro da igrexa. Estaba nun portelo, había que abrir un portelo, e cando abrías o portelo, encontraste algo increíble, que non se coñecía, xente de Cualedro, todo isto, ninguén coñecía isto. De feito, só aparecera nas reformas da igrexa, estaba incluso medio tapado por unha capa de cal. Apareceu un home moi ben dotado, dun martelo, quero dicir, deixados de risa. Este señor encabezou o Congreso dos Urólogos Galegos. Pedíronme a foto. Está no póster do Congreso de Uroloxía Galega. Un home de grandes atributos en xeral, grandes brazos, gran cabeza, gran martelo, gran todo, cun martelo. Era o Deus que estaba no alto da montaña. E que, como sempre sucede cos deuses prerromanos en Galicia, se garda, ben acoidado, no interior das nosas igrexas. Entonces, ese Deus nunca desapareceu, sempre estivo aí, a través dese nombre que guardamos, desa palabra. Non? É un Deus entroncado con outros deuses celtas de Europa Atlántica, nomeadamente ese que vedes aí arriba, que se chama Suquelus, que é o equivalente del. É un pouco máis civilizado, como vedes. Aquí abaixo outro moi no estilo del, aínda que se sabe que é un pouco posterior, pero está un pouco nese universo mítico. Non? Se sabe, este é posterior a esa época, pero está nese universo. De alguma forma, ese Deus estuvo sempre con nós, escondido no nome dunha montaña. Escondido no nome dunha montaña. Así que, de alguma forma, cando falamos galego, cando vivimos neste territorio, cando recuperamos as palabras, estamos levando con nós a sentimentos, a historia, o legado, os sufrimentos, as crenzas de todos os que estiveron antes que nós. Entonces, simplemente, este é un convite a que a veces, cando non temos nada que facer, pensemos nas palabras que dicían os nosos avós e de repente nos sorprendemos con algo que pensábamos que era evidente e non era, que tiña agravado algo detrás. Moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias, Manuel. Eu penso que seguro que máis de unha e de un na viaxe de volta vai a pensar en palabras con memoria aí agachada. Gracias.